¡Atención! ¡Atención, atención! ¡A todas las unidades de resistencia! ¡Hay que orientar el plan! En 2 días van a comenzar con gran ataque. Repito, en 2 días van a comenzar con gran ataque. Hay que coordinar todos los grupos ya. ¡No hay tiempo! ¡Sábenos! ¡Todos! ¡Vengan que están aquí! ¡Merda! ¡Están ahí! ¡Están ahí! ¡Ah! Levan a terra con nós centos de séculos, outra especie de poderes maléficos. Absorbe enerxía cando cae no chan. O sangue producido polo terror da guerra é amor. O sangue é paixón, o prazer do mangue. Da vida de outros seres se mata a sede. Sobe a capacidade de forza. A máis facelo así é o que máis o reconforta. Sacando todos éramos os monos, eles estaban aí matando por prazer, non para comer, que querías ti? Eran che listos como allos, organizábanse che ver, gañando guerras provocadas, non acabando poder, alimentándose da morte, chegaron a ser rei. Grandes emperadores, creadores de leis. A moitos deles estudiáselos na escola, na clase de historia. Se foran grandes heróis os que temos na gloria, sempre se lle dou ben alterar a memoria, con grande habilidade, con sede de victoria. Esta manifestação é uma denúncia dos objetivos bélicos dos Estados Unidos da América, da política militarista da União Europeia, do anunciado exército europeu, de suas missões para além das fronteiras de cada Estado. Para o sacrifício. Este mundo sumido nunha ficticia calma. Mala cousa, quere decir que nos agarda unha desgracia. Mala cousa, quere decir que a próxima vai ser máis vil e monstruosa. Os santos patróns da fosa común, co dedo no botón, listos para facer boom. Queren chegar a un nivel superior de abstracción do concepto de destrucción. Deixar de ser un ser, convertirse en horror. Un pensamento antes que un pensador. Cruzar o límite do que a mente humana imagina, das mortes masivas para mutar en enerxía. Non son as armas, eles son a propia guerra. A NATO é uma aliança militar agressiva que constitui na atualidade a maior ameaça à paz e à segurança internacional. A NATO, apostada em esmagar os direitos dos povos, violar as soberanias nacionais e subverter o direito internacional, mantém o mundo refém da corrida aos armamentos, da ameaça de guerra e do terror nuclear. NATO! Paz! NATO! Paz! NATO! A paz e o direito! Paz! Sim! Paz! Sim! NATO! Paz! Sim! NATO! Estamos aquí para denunciar o brazo armado do capitalismo e do imperialismo, que a OTAN, ou NATO, esta organización dominada polos Estados Unidos, que leva servindo xa demasiadas décadas os servizos do expolio, do asesinato e da guerra. Pues defendemos un mundo alternativo basado na paz, o dereito a soberanía e independencia dos povos e a solidaridade internacionalista. Estamos orgullosos de poder participar aquí conjuntamente co povo portugués organizado e tamén con outras organizacións internacionais na protesta esta cimeira que ten como objetivo a fortalar esta estructura criminal. Galiza tiene poder popular. Galiza tiene poder popular. Galiza tiene poder popular. Galiza tiene poder popular.